É tempo de Coresma, as cofrarías e irmandades comezan a intensa actividade cara a Semana Santa, que este ano cai do 1 ao 8 de abril. A de Viveiro, de Interese Turístico Nacional desde o ano 1988, é xunto a de Ferrol, a referente de Galicia. Eses días, a cidade do Landro duplica a súa actividade e o sector hosteleiro llega ao 100% da súa ocupación. A Deputación asinou esta semana un convenio co Concello Viveirense, o que achega 26.000 euros para manter a Carpa Museo e avalar a súa candidatura para acadar o distintivo internacional. Viveiro activa o cronómetro para a conta atrás da Semana Santa, o evento cultural e relixioso máis importante da cidade do Landro e que aspira a ser a mellor de Galicia, se finalmente obtén a declaración de interese turístico internacional. Viveiro foi a primeira de Galicia que conseguiu o nacional en 1978, a primeira de Galicia e do norte de España. Pero creo que queremos ser tamén os primeiros en conseguir o internacional. Para impulsar este cometido, o presidente da Deputación asinou un convenio co Concello de Viveiro, nunha visita recente á localidade. A través do cal, o organismo provincial aporta por segundo ano consecutivo unha achega extraordinaria de 26.000 euros. Se a oferta hotelera está coberta por arriba do 100%, e máis plazas que houbera, se ao final a Viveiro pues, achegan pues, eso, 18.000, 20.000 persoas, e máis incluso, durante a celebración da Semana Santa é un feito objetivamente moi importante para esta provincia. E por iso a Diputación ano tras ano, unhas veces máis, outras veces menos, pero si quere seguir mantendo ese compromiso. Oh, moi ben, a verdade que tal como están os tempos ahora mismo, que a Diputación se acorda de nosotros despois de uns anos aí de pouca colaboración, estamos moi contentos. A axuda irá destinada ao mantenemento da instalación da Carpa Museo, que alberga os pasos xa montados das procesións, a antesala da festividade e que o ano pasado recibiu a 12.000 visitantes. En Carpa sería prácticamente inviable montar todo. Antiguamente era, como te dicía, nas naves do muelle, que xa non están. Entón, sin Carpa, hoxendía a montaxe da Semana Santa sería moi complicado. Se o tempo acompaña, uns 3.000 confrades portarán os pasos que, como é tradición, presentan novidades para este 2012. Este ano restaurouse o Paso da Borriquita, que é do ano 47, restaurou na Xunta de Cofradías, e agora tamén estrenas un paso novo na procesión de Xoves Santo, e outro que hai que este novo do 2010 tamén se amplía tamén con outra imaxe este ano. Sempre hai novidades, sí. A festividade celébrase de xeito continuo desde o século XIII, herdando a tradición de franciscanos e dominicos. A localidade mariñá espera duplicar eses días a súa poboación. Unha vintena de alumnos da Escola de Imaxe e Son da Fundación TIC visitaron a exposición itinerante do 75 aniversario de Radio Nacional de España, que esta semana estivo en Lugo e que percorrerá unhas 50 cidades españolas. Os estudantes da EIS, o único centro da provincia no eido do audiovisual, puideron pôr en práctica os seus coñecementos no obradoiro de radio que a emisora pública pon a disposición dos visitantes. A visita englóbase dentro das actividades do módulo de producción de radio que ofrece o centro educativo. Membros da Asociación de Axuda a Personas con Discapacidade, Auxilia, reuníronse esta semana para concretar a programación de actos que levarán a cabo este ano con motivo do 40 aniversario da asociación. As actividades arrincarán o próximo mes de maio cunha exposición do Museo Provincial sobre a Historia da Entidade. Auxilia leva traballando dende 1972 por integración cultural e social das persoas con discapacidade e enfermos de larga curación. O casco antigo de Viveiro acollerá esta fin de semana o primeiro concurso de tapas de inverno. Uns 15 establecementos locais participarán nesta iniciativa ofrecendo unha tapa de libre creación, a 1 euro. Serán os clientes os que voten pola tapa favorita, sempre e cando proben alo menos o 50%. O cliente do cartón que resulte gañador recibirá un premio de 300 euros en vales de compra para canxear nas tendas suscritas ao Centro Comercial Centro Histórico da localidade mariñá. En Lugo, o Auditorio Municipal Gustavo Freire acolle esta fin de semana varias obras de teatro. O sábado, ás 6 da tarde, a Compañía Cucas representará a obra Andainer dun Monicreque, e ás 8, Carfas Teatro nos deleitará ca posta en escena da obra Portus Veteris e Longa Vida Martiño, que será o domingo. As actividades forman parte da programación especial que o Concello, Deputación e Universidade de Santiago deseñaron para o mes de marzo no centro. O fin é converter o auditorio no referente cultural da cidade.
O Pazo de San Marcos converteuse ante na sede da premier da curta do cineasta lucense Roberto Lolo, que protagonizan Soraya e Alberto Amarilla. Triste soledad de un violinista foi rodada íntegramente en Sarria coa colaboración da Fundación TIC. A presentación foi organizada por 10 alumnos da Escola de Imaxe Son de Lugo. Triste soledad de un violinista triunfou na súa presentación no Pazo de San Marcos, ateigado de público. Os protagonistas, Soraya e Alberto Amarilla, xunto a Vanio Barcárcel, acapararon a atención dos espectadores, en especial a cantante que se estreaba na Sétima Arte. Cando Roberto Lolo me presentou un pouco a historia, el trasfondo al final tamén é a música, hai arte. Entón, me apetecía moito participar. Eu he nacido para a música e é lo que más me gusta, con lo que más me divierto. Nos ha sido un placer trabajar con estos grandes artistas y además ha sido... Ves mi cara, qué contento estoy. La verdad es que el resultado ha sido impresionante. Amarilla e Lolo coñecéronse no Festival de Sitges. De ahí surdiu a súa participación nun proxecto que convenceu o actor dende o primeiro momento. Yo creo que es un poco lo que él quería contar, ¿sabes? Y cómo quería contarlo. Y quería contar esa cosa del amor que a veces necesitamos que esté concreto en una persona, en una mujer, en un hombre, en una rosa. Esta curta é a segunda que Roberto Lolo filma en Sarria, a súa terra natal. Que la premisa, aparte de un violinista, gira todo alrededor de él, evidentemente, y luego todo, tanto el papel de Soraya como el de Alberto, pues se complementan en la historia, ¿no? Cada uno haciendo sus funciones, y la verdad es que la prueba está en que lo han hecho maravillosamente bien y era lo que pretendía, ¿no? O acto de presentación da curta foi organizado por alumnos do primeiro curso de producción da Escola de Imaxe Son de Lugo. Es muy importante para nosotros que la gente, el público, haya visto que la organización estaba bien hecha, que al fin y al cabo era nuestra práctica. Hemos formado parte de lo que queremos que sea nuestra profesión, somos alumnos de primero, acabamos de tener el primer contacto y ha sido increíble. Triste soledad de un violinista viaxará cara a varios festivais de España. O primeiro en Madrid, en Cortos con Eñe, onde competirá polo premio do público. En Cervo, comer...